a xente pois vai facendo aquilo que lle sale instintivamente, non? Entonces, recordemos, por exemplo, que na nosa Galicia os distintos cruceiros que temos nas esquinas de moitos povos e camiños, o que se lle quería aos nosos antepasados. Logo, bueno, sempre entran pois acontecementos como son acontecementos antigos donde cecais se pasaron dándolle demasiado culto ao que é os difuntos, non? Por exemplo, a Santa Comparsa que vivía que entonces, bueno, se realizaba, ou a xente que choraba os seus difuntos, que andaban de noite estes días, rezando polas portas das casas e visitando uns outros. Eso eran unhas costumbres que foron nacendo nos povos e que saleu instintivamente da mesma xente, non? E entonces a Iglesia, bueno, en moitas cousas dice, no, isto non é bo, isto sí, isto non, isto debe se realizar, isto non. Bueno, e o que en realidad quedou foi que nos nosos cemiterios, que tamén ten unha ventaxe especial, non? Porque normalmente os nosos cemiterios están alrededor da iglesia parroquial, non? Que siguen formando un pouco parte da vida cotiá. Claro, entonces esa religión que nos leva a que o domingo celebremos o Día do Señor e o Día de Descanso, fai que a xente entre por o cementerio, vai á iglesia parroquial, volve a salir por o cementerio, entonces acércanse ali aos seus difuntos, rezan, bueno, poñen as súas flores, levan a súa auga bendita, e iso creou máis sentimentos, diríamos, hacia os difuntos que pode terse noutras cidades grandes onde isto non existe. Falemos entón do que durante estes días van a ser os servicios religiosos máis destacados. Sí, bueno, mañán é un día de todos os santos, é un día de alegría, é un día de gozo, donde, bueno, nos reunimos os creyentes, os cristianos, donde posiblemente moitas familias tamén se reúnen con eso de que recordan os seus difuntos, donde comen xuntos. Eu noto nas nosas parroquias onde estivemos, pois como a xente se reúne tal día como mañán, e incluso, bueno, pois celebran o das castañas, o do viño novo, celebrano con gozo, con alegría, e despois van ao cemiterio, e ao cemiterio tamén non só é un encontro cos difuntos, sino que é un encontro coa xente que se cadra durante todo o ano non se ve, porque están traballando, están noutras cidades. Bueno, e o día do cemiterio, o día dos fieis difuntos, que sole ser pois o día 1, o día de todos os santos pola tarde, porque o día seguinte, o día 2 xa se traballa, neste caso este ano non, porque cadra en domingo, non? Pero outros anos non. Entonces, ese día de fieles difuntos, a xente vai toda ao cemiterio, por que? Non só porque van a acompañar ou recordar aos seus difuntos ou levarlle unhas flores, sino que se vai encontrar con moita xente amiga, con moita xente da aldea que durante o ano non se ven, e ese día charlan un pouco e recordan tempos antigos e falan dos seus antepasados, porque entonces vivíase mellor a vida familiar que se pode vivir hoxe. Entón, bueno, na iglesia celebrase esta festa mañán, a de todos os santos, desa maneira, desa festiva, alegre e contenta.